Con todo iso e toda a miña memoria, dispoño das miñas cousas para que fiquen ben ordenadas para sempre. Por unha vez, teño a última palabra nesta familia. Perdoade cando esbardallei e finxín, pero foi verdade que amei a flor do toxo e as pucharcas do monte. Teño o gusto de ofrecer aos meus amigos o meu novo domicilio no cumio do cemiterio de Ourense, onde vos agardarei ata que me boten de alí os edis de turno. Moito te quixen un tempo, cemiterio encantador, moito te quixen e quérote. Légovos intacto o grande tesouro da lingua propia que chegou ata min das mans da miña nai, do meu pai, e que á súa vez eles recibiron dos seus antepasados. Ademais dos prados, das leiras e dos montes que vos lego, para que nunca queden ermos. Déixovos os seus nomes, sementes antiquísimas, froitos perennes. Déixovos un herdo de palabras que medren na xente moza neste noso país cando eu xa non estea. Non deixedes de apañar palabras nin amorodos nos valados canda os vosos fillos. A vida segue o seu curso e todo se acaba isluindo, aínda que nunca completamente. Porque o lume que alampea xamais sobre desmorto.